Jugó no Anxo Carro. O partido decidiuse nesta xogada, minuto 38. Balón longo cara a Rudy Carlier e penalti cometido por Pablo Ruiz. O colexiado decide expulsar o xogador do Lugo. Con xinto local quedaba cun home menos. En esa xogada adiantouse o Racing. Dende os 11 metros marca Jonathan Martín. O partido non tivo moito xogo, pero sí moitísima intensidade. Froito diso foi expulsión de Luisito, no minuto 76, por protestar. Luisito marcha ovacionado polos seguidores do Racing presentes no Anxo Carro. O Lugo apretou nos derradeiros minutos. E aí sí que tivo ocasións para polo menos empatar o partido. Por exemplo, este lanzamento de Arroyo. E a medida que pasaban os minutos, dúas ocasións máis. Esta de Sergio. O seu disparo marcha desviado. En a acción seguinte, Losada atopouse co porteiro do Racing, con Reguero. Man salvadora pro seu equipo. A tensión notábase no campo. Nesta xogada, montase unha tángana. Berros, empurróns e o colexiado decide expulsar a dous homes, o racinguista Manuel e o xogador do Lugo, Seoane. Triunfo do Racing no Anxo Carro, 1-0. Tres puntos que non lle serven para sair dos postos de descenso e que deixan o Lugo no sexto posto.